O futuro debuxase incerto para de familias de rapaces con autismo do Salnés e Pontevedra que están a piques de rematar a súa etapa no Colexio de Educación Especial. A partir dos 21 anos pechase ese ciclo escolar e para poder seguir recibindo as atencións que precisan deberían conseguir praza nun centro de día. O problema é que o que teñe máis preto é o que a Asociación Bata xestiona en Vilagarcía, que está ao límite da súa capacidade. O paso lóxico, unha vez que terminan a etapa de educación, é pasar a un centro de día na etapa de adultos, porque as persoas con autismo, como calquera outra discapacidade, non é unha vez que terminan a educación son adultos e xa levan unha vida adulta, non, eles necesitan as terapias, eles necesitan que sigamos traballando con eles toda a vida. As familias temen que a calidade de vida dos rapaces empeore se quedan sen praza e teñen que estar na casa as 24 horas do día, algo apuntan que dificultaría tamén o día a día das familias. Non é bo nin para eles, porque poden chegar a perder incluso moitas habilidades que adquiriron. Si se deixa de traballar con eles, perden as habilidades, e tampouco sería bo para os pais porque, non estamos capacitados e non podemos dedicarlle as 24 horas aos nosos fillos, porque sería malo incluso para nós psicolóxicamente non sería bo. As familias a través da AMPA Mecos de Bata xa mantiveron un encontro coa directora xeral de Persoas con Discapacidade da Xunta que como solución lles propón que estes rapaces acudan a un centro que está en Nigrán. Un centro que está a máis de 80 kilómetros de aquí de Vilagarcía, onde eles viven e onde levan a súa vida. Non podemos pretender desplazarlos todos os días a esa distancia, e aparte é desarraigalos do seu lugar no que viven e non sería bo para eles. Nós non consideramos esa oferta, non nos parece aceptable. Aseguran que na Xunta non eran nin conscientes desta situación e defenden que tería que ser o goberno galego o que poña enriba da mesa alternativas viables a ese traslado a Nigrán que eles rexeitan. Tamén agradecen o apoio que están a recibir de Bata, que se compromete a crear novas prazas, algo que non sería inmediato. O que nos ofrecen é aumentar o centro de día, pero non un centro de día non se aumenta, pois creo 10 plazas máis, non, o sea, por capacidade física aí non se poden crear máis plazas porque non hai espacio. Entón Bata, pois sí, se comprometeu con nós a crear, digamos, outro centro, outro local, pero eso é algo que todos sabemos que non se vai a facer nin en 1, nin en 2, nin en 3 anos. Iso pode ser un proxecto a 5, 6, 7 anos. Polo de agora, ante a falta de solucións, aseguran que van seguir loitando. Avanzan que van recorrer o Defensor do Pobo, que tentarán levar o asunto ao Parlamento de Galicia e que solicitará unha reunión coa Conselleira de Política Social, logo do fracaso do encontro coa directora xeral de Persoas con Discapacidade.